días, benvidos ao noso Tico Diario, un informativo no que nos atoparedes a actualidade dun xeito máis próximo e directo. Son as 1:30 da mañá, é mércores 3 de decembro e comenzamos. Con tan só 13 anos, Daniel gañou un concurso mundial de vídeo cun programa de visualización de deseños que empregan os arquitectos. Nos convidámolo a visitar a Escola de Imaxe e Son, onde nos presentou o seu vídeo, Casa de Xoguete. Vexamos o vídeo. Pinocho entra nunha das aulas da Escola de Imaxe e Son de Lugo. Chega da man de Daniel Acebo para mosarnos que pasos deu ata acadar o primeiro premio nun concurso mundial de vídeo, o que convoca a Lumion, un programa informático utilizado en arquitectura. La idea de participar en el concurso principalmente fue de mi primo, que él fue el que me avisó de que había este concurso y de los premios que había. Yo uso el programa para arquitectura y me pareció interesante, sobre todo porque a mí me gustaría, cuando era pequeño, que me enseñasen estas cosas. Co seu primo, Daniel aprendeu a utilizar os comandos básicos da aplicación nun tempo récord. Le enseñé las primeras cositas y enseguida ya él estaba, haciendo cualquier cosa que yo decía, bueno, yo tardé bastante más en aprender. E a marioneta de madeira mudou nun personaxe virtual. Se nos ocurrió hacer el Pinocho de madera y a un bosque porque queda chulo con el agua, porque de hecho el agua es una de las principales cualidades de este programa. En realidad es un programa de renderizado, de visualización infográfica para arquitectura y bueno, es para hacer imágenes hiperrealistas de cómo quedaría un proyecto en la realidad por ordenador. Daniel debuxou unha paisaxe e nun cubo coa súa inicial introduciu unha cidade. Haces un dibujo o te descargas algo, lo pasas a ese programa y después a partir de ahí lo pones en Lumion y entonces ahí sería cuando le das color, brillo, luminosidad, puedes cambiar el movimiento del sol, poner más o menos nubes, así, los efectos, que sea de día o de noche, y entonces es así para que quede todo como más bonito. Con 13 anos manéxase ben no eido audiovisual, pero nun futuro... Ser profesor de plástica sería unha de las cosas que máis me gustaría. Co seu vídeo Casa de Xoguete competiu con rapaces en máis de 100 países. Deixamos a Daniel e seguimos con máis noticias de actualidade. Bos días, Martín. Que nos traes hoxe? Bos días, Ainhoa. Hoxe imos ata Monforte. Elí 20 persoas con discapacidade están a introducirse no mundo da cestaría, grazas ao Centro da Artesanía e Deseño. Compartimos unha clase con eles. Dentro o vídeo. O arte dos cestos está a arrasar no centro de día agora de Monforte. Encántanos a cestería. Estes usuarios do centro con discapacidades físicas de toda índole aprenden a facer cestos neste curso con Lola, artesá do Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. Cambiando o fío, conseguimos que isto quede a estructura máis rígida, vale? E seguimos igual, traballando un por riba, un por baixo. Tece aquí e tece alá como o traballo de formiga, indica este invidente. Lento, lento, lento. Van levantando a peza, comprobando con satisfacción o avance do traballo. Sí, gústame, pasar o rato. Toniño foi o primeiro en rematar a primeira parte e miren con que alegría amosa a súa creación. Trabajamos lo que son habilidades manuales, la psicomotricidad fina, luego también hay beneficios a nivel cognitivo, que trabajamos la atención, la concentración, que ellos aprendan a hacer secuencias, que memoricen la técnica que hay que aplicar, y luego ya unas habilidades en más tipo social, de interacción con los compañeros, el respeto de turnos y demás. A maioría nunca antes fixeran nada parecido, é o caso de Paquita. Imaginaches algunha vez que podías facer algo así? No. Pero son tan bons alumnos que na súa cuarta clase xa dominan fases do proceso como esta, mollar o material para... Sí, porque ao tirar para fora teñen que estar mellor, non rompe, se non as mollas é fácil de que rompa. E é que moitos están a demostrar que teñen man para este oficio. Sempre con materiais máis finos, pero que podría chegar a facer cestería.
profesionalmente ou adicarse a iso de unha forma como un hobby, non? Mentres, e sen parar de tecer, reciben a visita da deputada de Deseño e Artesanía, que sorprendida supervisa as pezas. Pero xa sabéis facer cestos, non? Sí, con mimbre de outra maneira, pero máis ou menos a cousa é a mesma. Este é un curso experimental, temos feito probas con xente con discapacidade psíquica, pero en ningún momento fixéramos con discapacidades físicos. Entón, un desos cursos dos moitos que damos a asociacións, desta vez trouxémolo aquí a este grupo, despois de falar coas corresponsables. O éxito do curso contase en cifras. Previsto para 10 prazas hai nestes momentos 20, o dobre de participantes. Fixemos a solicitude e xa non lo concederon, entón, bueno, pois estamos vendo que nestes momentos é un éxito porque sí que cubre un pouco as necesidades que nos tiñamos de ter algunha actividade máis específica, máis manual e tamén que ten bastante boa acollida por parte das persoas que están participando na actividade. Ata finais de novembro estes cesteiros continuarán demostrando neste centro tutelado por Kogami que a artesanía non ten límites. Deixamos a cestaría e pasamos agora á crónica. Internacional, cruzamos o Atlántico rumbo aos Estados Unidos. Imos a Nova York. Ali atópase o nosa enviada especial, sufrindo en primeira persoa as consecuencias do furacán Tiki-Taka. Bos días, Tamara. Como é a situación nestes momentos? Bos días, Martín, bos días. Boas noites. Aquí a situación segue sendo moi complicada e moi lonxe da normalidade. Apenas circulan vehículos polas rúas. Ademais, todos os establecementos están pechados e ningún neno foi ao colexio dende que o furacán alcanzou a costa americana. Os refachos alcanzan os 500 km por hora. De feito, é difícil manter o equilibrio para facer esta conexión en directo, así que devolvemos a conexión ao estudio. Un saúdo. Vaya sorte teñen en Nova York, que non teñen que ir á escola. E nós aquí, ao pé de cañón, traballando e traballando. En fin, de volta no noso país, é momento da nosa especial ticonquisa. Bos días, Ainhoa. Hoxe no espazo da Equisa facemos a seguinte pregunta. Que asignatura eliminarías da ensinanza? Mates. Por qué? Non me gusta. Bueno. Tú, Agne, que asignatura eliminarías da ensinanza? Matemáticas. Por qué? Porque son moi difíciles. Pablo, que asignatura eliminarías da ensinanza? Coñecemento do medio. Por qué? Porque hai que estudiar moito. Brais, que asignatura eliminarías da ensinanza? Lengua castellana. Por qué? Porque hai que chapar. Bueno, pois aquí tedes a opinión destes amables colaboradores. Isto é todo, Ainhoa. Ata pronto. Moi interesantes esas respostas. Ata aquí a actualidade coa Ticonquisa. Despedímonos hoxe no noso Tico Diario. Agradecemos a colaboración do CEIP Sanxán de Becerrea, así como a todos os que fixeron posible levar este programa adiante. Pasamos xa á información meteorolóxica da man da nosa muller do tempo, Susana. Moitas grazas, ata pronto. Moi bo día. Como poden ver, estamos utilizando todavía paraugas. Non vos preocupedes moito porque de aquí a 10 meses seguramente a cousa mellorará. Como poden ver, en toda Galicia temos nubes e temos chuvia por todas partes.
Hacia o norte hai algo de sol, pero nós que vivimos no sur temos que aguantar auga todos estes días. Nada máis por hoxe, esperamos que disfruten da xornada a pesar da auga e ata mañá.